Ben, moi bo día a todos e todas, grazas por asistir a esta rolda de prensa, tanto telemáticamente como presencialmente, que hoxe o Grupo de Compostela Aberta trae aquí para trasladarvos algunhas novidades en torno a cuestión dos orzamentos para o ano 2021, porque Compostela Aberta lamenta a pasividade e a inacción con que o goberno de Bugallo ven afrontando durante todo este tempo o proceso de elaboración do orzamento, o proceso tamén da negociación coa oposición, un proceso de negociación que é imprescindible para que un goberno aprobe os orzamentos, sobre todo se temos en conta que este goberno é un goberno en minoría. Hoxe informamos aquí tamén en rolda de prensa que acabamos de trasladarlle ao grupo de goberno unha serie de propostas a través de un correo electrónico onde están contidas as propostas que Compostela Aberta considera imprescindibles para os orzamentos do ano 2021. Facemos isto como mostra de boa vontade, como mostra de ser proactivos e de non dilatar os tempos que entendemos que a esta altura Santiago de Compostela o que precisa son os orzamentos para este ano, un ano moi duro e moi difícil tendo en conta a situación de pandemia e a situación de crise socioeconómica. Necesita uns orzamentos, pero non calquera orzamento. Necesita uns orzamentos que teñan unha mirada e unha aposta por as prioridades desta cidade. En líneas xerais e en relación a esas propostas que despois comentará máis polo miúdo María Rozas, simplemente quixera sinalar que Compostela Aberta leva moitas semanas indicando que as demandas de Compostela Aberta son moi claras, moi clariñas. E xa as dixemos, como digo, en moitas ocasións. A primeira delas é que este orzamento para este ano 2021 debe ter un mínimo dun 10% do importe total de orzamento en políticas sociais. Tendo en conta o borrador que nos trasladaron no seu momento o grupo de goberno, ese borrador non achega un 10% do orzamento para políticas sociais. A maiores tamén ten que ser un orzamento que dé conta da necesidade da reorientación da economía de Santiago. Tamén outro dos grandes temas de prioridades de Compostela Aberta que levamos dicindo moitas veces, é necesario frear a turismo dependencia que nos deixou tamén esta situación tan difícil e dura da pandemia. Estamos vendo como todo, lamentablemente, o sector da hostelería, o sector do pequeno comercio e mesmo indirectamente o sector da cultura está duramente golpeado porque nesta cidade realmente aposta polo turismo, pola dependencia do turismo, fíxose moitas veces en detrimento dunha aposta por un fortalecemento da industria e da economía en Santiago, que sabemos que ten un peso que non está á altura da capital do país. Ata o momento, tamén quixera informar, Compostela Aberta mantivo unha única xuntanza de traballo co Partido Socialista sobre os orzamentos. E despois de esa primeira xuntanza de traballo, que foi o 5 de febreiro, se lle solicitou por escrito unha serie de documentación que non fora facilitada con anterioridade e tamén se solicitou por escrito que necesitábamos tamén ter unha serie de encontros bilaterais nomeadamente con algúns concelleiros ou concelleiras para que nos aclarasen algúns dos proxectos que contén ese borrador de orzamentos, nomeadamente na área de políticas sociais que, como acabo de dicir, é unha das liñas e o ADN máis importante para Compostela Aberta, as políticas sociais nestes tempos. Pasaron 12 días, foron os que transcurriron, ata que tivemos unha nova resposta, de aí que insistamos en que este goberno de Bugallo está un pouco sumido na pasividade, na inacción. Escoitábamos recentemente nunha rolda de prensa decir que estaban agardando achegas, pero que nos levábamos, como digo, 12 días esperando a que se nos contestase. Contestóusenos, pero non se nos aclarou nin siquiera tamén estes encontros bilaterais. Insistimos na preocupación de non, en este momento, non ter avanzado o proceso de negociación de orzamentos,
sobre todo tendo en conta que tamén este goberno podería ter tomado nota desa chamada de atención que aconteceu pois no que foi a non aprobación dos orzamentos en dous organismos públicos tan importantes como Incolsa ou como TUSA. Ben, as propostas que lle trasladamos ao goberno divídense en tres bloques fundamentais, que son o bloque das políticas sociais, que son, como digo, centrais para nós, simplemente insistir que esa liña importante para nós é que os orzamentos do ano 2021 acaden un 10% de orzamento en políticas sociais. O borrador que nos trasladaron non chegaba aí. María falará polo miúdo do contido das nosas propostas. En segundo lugar, tamén avancei a reactivación e reorientación da economía. A reorientación, falaremos estes días, se temos ocasión, tamén da necesidade de reorientar as políticas de turismo e de reorientar Incolsa. E en tercer lugar, a mellora dos servizos e dos equipamentos municipais. É unha cuestión na que incluímos moitas necesidades e proxectos que xa no seu día se aprobaron en pleno e que, por suposto, o propio goberno xa debería ter iniciado dar cumprimento a eses acordos. Nada máis, ten a palabra María Rozas para debullar un pouquiño en estes tres bloques cales son as propostas que hoxe mesmo trasladamos ao grupo de goberno e insistir que lamentamos esta falta de actividade, esta pasividade, esta inacción do goberno nun tempo tan difícil e tan duro e tan necesitado dunhos orzamentos para o ano 2021. Nada máis, María, cando queiras, grazas. Pois moi bo día a todos e a todas. Eu, antes de entrar en detallar as propostas de orzamentos da Compostela Aberta, gustaríame destacar dúas cuestións que xa adiantou Marta. A primeira, que é importante, é que a documentación trasladada polo grupo de goberno fai 13, 14 días, é parcial, é moi parcial, e de feito que na reunión mantida solicitouse máis documentación. Non digo isto porque a análise que podemos facer dende Compostela Aberta deses orzamentos tamén é parcial a falta desa documentación que non é de recibo, que despois de 14 días aínda non se facilitara. Eso por un lado, e por outro lado tamén me gustaría destacar que estamos ante un orzamento expansivo grazas aos cambios do goberno central en temas de facenda locais. O orzamento medra un 7%, polo menos no borrador que nos facilitaron a nós no seu momento, pero pode incrementarse máis. Como sabedes, o goberno central suspendeu todas as normas fiscais que restringían os orzamentos municipais en 10 anos, as coñecidas Lei Montoro, aínda que despois houbera un cambio de goberno, mantíñanse. Esta posibilidade de incrementar os orzamentos xa de por sí maiores que en anos anteriores, tamén abre a posibilidade de que en determinadas políticas claves ese orzamento se vese incrementado. E non é o caso, e por iso dende Compostela Aberta poñemos o foco nesas tres áreas que comentaba Marta, que para nós son tres áreas moi sensibles e moi importantes nos orzamentos que teñen que estar enfocados neste ano claramente hacia aqueles sectores que peor están pasando coa pandemia da COVID. Primeiro, as políticas sociais no centro, as persoas primeiro, despois a reactivación da economía e, por outro lado, os equipamentos e servizos municipais. Esas tres grandes liñas. A parte das propostas que agora detallo, tamén, como lle recordamos nunha reunión que mantivemos, Marta, tamén votamos en falta os acordos do ano pasado. Queremos recordar, porque é importante, que Compostela Aberta no ano 2020 facilitou a aprobación dos orzamentos municipais cun acordo asinado co Partido Socialista. Sabemos que foi un ano complexo, un ano da COVID, pero a maior parte deses acordos non foron executados. Entón, para nós, eses acordos asumidos con Compostela Aberta, que tamén poñían o foco no social, entre outras áreas, siguen todavía en vigor.
Despois, as propostas que comentábamos antes, moitas desas propostas foron aprobadas en pleno, son acordos plenarios. Se o Goberno tivera pois respeto polo que se aproba no pleno e tivera tamén interese de chegar a acordos, pois xa deberían ser propostas que estiveran no borrador inicial que nos facilitara. En políticas sociais consideramos que o Goberno ten que reactivar a Ordenanza de Garantía Básica aprobada polo Goberno de Compostela Aberta, unha ordenanza clave para as axudas sociais ás persoas máis vulnerables, unha ordenanza que ademais agora acaba de sair fortalecida por un cambio legislativo que a Xunta de Galicia acaba de aprobar, que reforza pois a nosa postura que sempre defendimos de que as axudas sociais son prestacións e non son subvencións, e que esta ordenanza pois a día de hoxe estánse dando menos axudas que en anos anteriores, e isto non se entende. Dende Compostela Aberta non podemos entender que a día de hoxe non se estean a conceder máis axudas sociais municipais cando precisamente todas as entidades sociais que traballan en Santiago coinciden de forma unánime de que hai máis necesidades, non derivada da pandemia da COVID. Tamén outra proposta que non é nova, que temos trasladado comunicativamente en pleno en varias ocasións e que estaba no acordo de orzamentos do 2020 é a renda infantil, que de momento non temos ningún tipo de novidade, nin existe ningún tipo de avance. E outra das propostas na parte social, tamén acordo plenario, sería a rede de Cangurase para facilitar a conciliación das familias santiaguesas nestes tempos que fai bastante máis complicada a conciliación, xa de por sí sempre difícil, non? Na liña... A baixada dos prezos tamén. Certo, sí. Estábame aquí apuntando, Marta, que outra das nosas propostas é a baixada dos prezos do servizo de conciliación, tamén vinculado á conciliación. Como sabedes, o Goberno na conciliación do Nadal incrementou os prezos de forma moi importante. Dende Compostela Aberta presentamos un recurso de reposición que lamentablemente aplicaron o silencio administrativo porque aínda non contestaron, nin creo que vayan a contestar, é unha pena porque non era só unha demanda de Compostela Aberta, era unha demanda apoiada por diferentes colectivos e de feito na propia comisión de queixas non estaba aí queixas de xente de Santiago que non entende como os prezos na privada poden ser máis baratos que nunha administración pública. Entón, o que solicitamos é a rebaixa destes prezos dos campamentos de conciliación porque neste orzamento, polo menos no borrador que nos pasaron, existe un incremento considerable. Non creo que sexa de recibo esta cuestión. Outro eixo, como decía, sería reactivar a economía. E aquí tamén o apuntou Marta, non? Creemos que a economía debe enfocarse dunha forma diferente e non dependendo únicamente do turismo e do xacobeo. A esta pandemia da COVID así non lo ven de demostrar, non? Creemos que é preciso que se saque unha nova liña de axudas directas ao sector turístico, a hostelería, ao comercio e tamén unha liña de axudas de contratación directa ás empresas culturais, non? As cooperativas e empresas culturais. É insuficiente o que está a trasladar o alcalde, é insuficiente sobre todo porque está a trasladar algo que xa estaba comprometido de antes, que xa tiña fondos dos remanentes do ano anterior e que nos orzamentos do 2021 non incorpora nada a maiores, non? E que ademais, é outra cuestión, pero non nos fixo caso no do pago anticipado das axudas e así están os sectores esperando aínda cobrar as axudas anunciadas a finais de novembro. A cuestión das axudas é importante na reactivación da economía, a cuestión do outro enfoque do turismo, por iso tamén esa abstención no organismo, en Incolsa, e tamén a reindustrialización, impulsando un programa que favoreza a creación de empresas dos sectores da biotecnoloxía e da madeira no polígono da Sionlla. E por último, unha mellora dos servizos e dos equipamentos que son municipais. E aquí
pois está o traballo feito por Compostela Aberta neste tempo, eses acordos plenarios de dotación de mellores equipamentos deportivos, tamén de cubertas, de instalacións cubertas en diferentes zonas de Santiago para ter lugares de ocio cubertos, que tamén coa COVID-19 pusose de manifesto que son máis necesarios que nunca, non? E que ademais, neste tema en concreto, pois case cuestión de vontade e de acción de goberno, ou máis ben de inacción a que está a haber, non? Porque neste tema en concreto de cubertas, pois asiste orzamento desde fai tempo, pero non o executan, non? Por último, pois tamén unha proposta ambiciosa para a mellora de instalacións educativas, que, como sabedes, fixemos unha ampla auditoría no mes de outubro, que levamos a pleno, que foi aprobada, de necesidades que hai nos diferentes centros educativos da nosa cidade e que necesitan pois dunha dotación orzamentaria para mellorar estes centros que tan importante para a cidade e tan importante para Compostela Aberta nas súas propostas e políticas. E creo que nada máis pola miña parte. Ben, pois, moitas grazas. Nada, se queredes facer algunha pregunta, comentario, simplemente reiterar, non? Compostela Aberta sempre, dende o propio mes de agosto que mandamos a primeira carta responsabilizando da necesidade de poder ter tempo para planificar e pensar un novo orzamento do ano 2021. Estivemos aí, seguimos aquí, pero lamentamos a inacción, lamentamos a pasividade do goberno. Aquí vai unha serie de propostas, enumeramos algunhas, pero probablemente na nota veredes que aínda hai outras propostas tamén interesantes que efectivamente teñen que ver con moitas das cuestións que trasladamos en pleno ao longo de todos estes meses. Están por debaixo do 10% de vos editades, canto? As partidas, perdón. Sí, non? Sí, faltaría... É importante decir que os datos da documentación que nos pasaron é parcial. Entón, a análise tamén está limitada, non? Pero faltaría en torno a 1,5 millón de euros para chegar a ese 10%, que ademais non é unha proposta descabellada, se está a facer en diferentes concellos e lugares do país, cerca, por exemplo, o caso do Concello de Lugo, tamén en Barcelona, formou parte do acordo orzamentario, non un 10% do orzamento a políticas sociais. Eu penso que dado a posibilidade que teñen de incrementar o orzamento é unha proposta máis que factible se teñen interese en destinar os fondos nesa área. Non se entendería, non, que nunha situación como a que estamos a vivir na cidade, sobre todo, como decía antes María, non, os sectores da hostelería, os sectores da cultura e os sectores do pequeno comercio como eixos centrais tamén da vida de Compostela que o están pasando tan mal, están sendo tan golpeados, haxe uns orzamentos onde non haxe un compromiso sólido para que as políticas sociais estén e as persoas estén no centro, non? Compostela Aberta, esa é unha das súas liñas esenciais que non é novedosa, senón que levamos dicindo pois moitas semanas atrás, non? Patricia Garcoque, que compromisos quedan pendentes do acordo que facilitou a aprobación do anterior orzamento? Bueno, un deles que se comentaba María, por exemplo, a renda de garantía infantil, que é unha das, bueno, pois, doutras das ferramentas pioneiras que nos creemos que o Concello de Santiago debe implementar de maneira inmediata e máis tendo en conta a situación, quedou sen facer. Bueno, no escrito remitido hai breves, hai un día e medio, falábase do compromiso de estudalo. Compostela Aberta no 2020 colocou esta demanda como algo prioritario para Compostela e en 2021 creo que é de recibo que non nos valga estudialo, sino que haxe un compromiso
firme. Tamén María comentaba de algunhas cuestións que tiñan que ver con equipamentos que solicitamos no compromiso 2020 e non están. Se queres engadir aí sobre estes dos... Bueno, a verdade é que, decía o antes, non? A maior parte do acordo de 2020 está sen cumplir. Entón, nos somos comprensivas en que foi un ano complexo, pero entendo que estes acordos se teñen que executar canto antes, non? Decía o Marta, a renda infantil, pero tamén, por exemplo, o Centro Cívico da Cidade Bella, tamén obras no rural que están pendentes e que formaron parte do acordo, a humanización do Campus Sur, en deportes había propostas que tamén quedaron sen executar, como ou sen iniciar nada, como a piscina de Santa Marta, por sobre a piscina de Santa Marta, a zona de usos múltiples tamén de Santa Marta, o acceso de Santa Isabel, os accesos de Santa Isabel, a zona de usos múltiples, que además era unha proposta de orzamentos participativos e que a propia asociación veciñal estaba recordando, ao arranxo da cuberta do polideportivo do Colexio de Quiroga Palacios. Son moitas as propostas que aínda están pendentes, non? Por iso tamén, cando falamos de inacción deste goberno municipal, porque non vemos ningún tipo de avance nestas cuestións, non vemos tampouco ningún tipo de interese en aclarar estas cuestións antes do ano 2021. Nos levamos, como decía Marta, dende agosto solicitando esa reunión para aclarar estas cuestións e lamentablemente estamos a finais de febreiro e aínda estamos falando deste tema cando o orzamento xa debía de estar aprobado. Rosa Dalón pregunta: o 10% en políticas sociais é entón unha liña vermella como se alerta para apoiar estes orzamentos? Non sei se chamamos liña vermella, pero é claramente un compromiso ineludible para nós, no sentido en que entendemos que non é momento para recortar en políticas sociais e menos nun orzamento expandido e ambicioso como que se ten a oportunidade este ano de implementar, non? Entón, chamemos de liña vermella, chamemos cuestión ineludible, a Compostela Aberta non vai pasar por menos, non? Non sei que información tedes sobre cando se pretende discutir sobre, ou levar a discusión o tema dos orzamentos a pleno, quero dicir, porque creo que está Bugallo falar do 25 de febreiro, pero claro, que é que non, probablemente, non sei se... Eu creo que é unha cuestión que lle deben preguntar ao propio alcalde, porque eu creo que, bueno, pois desa previsión inicial, tendo en conta a falta de diálogo regular e continuo cos grupos, ou alo menos con Compostela Aberta, pois entendemos que os tempos están mudando, pero creo que a pregunta hai que trasladarlle ao propio goberno, non? Bueno, pois moitas grazas a todo o mundo.